Para as plataformas de pensionistas do Barbanza, exixencias como a subida das pensións mínimas, a súa revalorización anual conforme o IPC, a súa blindaxe na Constitución ou a garantía de sustentabilidade do actual sistema público de pensións. Todas elas demandas polas que veñen pelexando dende hai máis dun ano na rúa poderían verse incumpridas de sair algunhas das opcións que se postulan para formar o novo goberno do Estado a partir deste próximo domingo. Dende as plataformas pedimos a todas as persoas que levamos pelexando durante tanto tempo pola mellora das nosas pensións que reflexionemos sobre o sentido dos nosos votos para evitar que saian elexidos os partidos que poidan perxudicar os nosos intereses. Por iso quero comentar de que non corramos o riesgo a nivel nacional de seguir por ese camiño, porque mal nos irá, polo tanto, o que si lle pido á xente, o mismo que dice Manolo, que observen, pero que observen con moito detenimento a quen vai dirigido o noso voto. Aínda así, a pesar do que aconteza a partir do 28 de abril, din que seguirán na rúa, facendo unha chamada á participación na movilización de carácter comarcal que se celebrará o vindeiro día 11 de maio, ás 12 da mañá en Ribeira, que coincidirá ademais coas convocatorias realizadas dende o resto de plataformas a nivel nacional. Seguiremos salindo á rúa e convocándonos a toda a ciudadanía para o vindeiro 11 de maio, día no que, en coordinación con cidades de todo o Estado español, celebraremos unha manifestación comarcal para presionar ao goberno que saia deste proceso electoral, porque goberne quen goberne, as pensións se defenden.